pouco de ruido, un pouco de ruido, un pouco de ruido. Ben, un pouco de ruido aí. Señoras, señores, que tal, como están? Somos os do Voltas co Prato, sí. Quizáis estades na casa dicindo que hora é esta? Pois é a hora de empezar xa a pensar na cea e na comida de mañá. Por eso estamos aquí os do Voltas co Prato, pasadas as 4:30, son as 5 menos 20 da tarde, e estamos en directo cociñando, como todas as tardes, na Televisión de Galicia. Xa sabedes que, como sempre, podedes seguirnos nas redes sociais, en @voltascoprato, porque aí temos penduradas case todas as receitas dos días do ano. E atención, porque fixadevos o público tan chulo que temos hoxe, que veñen de Camariñas, da Coruña, e veñen... Mira a xente de Camariñas, mira. Como están, Como están? Pois vamos facer unha cousa, voulle pedir a eles e a elas que chamen aos cociñeros. Así que, xa que estamos aquí, señoras, señores, chamamos... Un aplauso para Xulio Mato, Mochón, que Meixeiras! Venga aquí. Espera. ¿Dónde está Xulio? Ti sabrás, tío, eu non. Como ti sabrá? Non estaba contigo? No, xa me parece raro, pero aquí non había ninguén. Pero se non o sabes ti, amigo, Espera. eu sou presentador. Están chamando tan cedo ao programa. A ver. Hola, que tal? Boa tarde. Non me fastidies aquí. Mira pa, Boa tarde. Mira pa, Mira pa. Xulio, Que que pasa, cañeta? Que te na cama? faz? Que faz ti tan cedo aí? Como que faz tan cedo? Se empezábamos ás 4:30 hoxe. Pero... 4:30, muchacho. Pero que me estás contando? Eso era para semana, cañotas. Non te enteras, Pero, Xulio, luns 16 é hoxe. Que faz? Que hora Ostras, tes? verdad. Ti que hora tes Pero, agora? E agora que facemos? Non chego. No. Non chego. Perdón a xente da casa e a ti, cañotas. Perdón. Pero, Non Xulio, se quería faltar ao respeto. xa, escoita, agora temos un problema. Queres que cociñe eu? No, escoita. Bueno, ti non. Seguro que calquera do público fai mellor que a ti. Vamos a preguntar, hai alguén no público que saiba cociñar, que sexa cociñeiro? Eu. Hai ali, a ver, señora, saca a máscara que non sabemos quen é. Coque Fariño! Moi ben! Aí está. Vente para aquí, Coque. Vente para aquí, por favor. Pasa por aí detrás. Bueno, estas son as cousas que a última hora, o directo da Televisión de Galicia, o directo das cociñas, é así que... Gracias, Coque. Nada, Xulio, xa estou eu aquí, non te preocupes. Xulio, queda aí porque atende ao que nos trae Isabel del Estedo. Ola, son Isabel del Estedo, pertenzo á Asociación da Festa da Filloa. Veño aquí a invitarvos a todos a que viñades á festa. Veño tamén donde estes cociñeiros a que me enseñen outra maneira de facer a filloa. A nosa é sinxela, pero con moi bons produtos. Empezando xa polo touciño co que se unta filloeiro. Despois leva auga, ovos e fariña. Un saludiño, toda a xente, un bico, chao. Veña, un aplauso a Isabel del Estedo, que está con nós no primeiro Voltas co Prato ás 4:30 da tarde. Quero ser unha filloa. Quer butalina, quer ser unha filloa. Pois, evidentemente, o próximo domingo é a festa do Filloa del Estedo. Teño aquí o cartel oficial da festa da Filloa del Estedo. Así que nós, en homenaxe, a esa xente de Boqueixón que fai maravilla coa filloa, hoxe imos facer filloa, bueno, en realidade, receitas con filloas. Xoanque Meixeiras. Opa! Que vas facer ti? Por si eu vou respetar a receita de... A original. A original, o sea, sí. A original del Estedo. Del Estedo, pero vou engadir solamente un ingrediente. Mira, temos o mar que se nos mergullamos un pouquiño é un auténtico xardín. Para moitos galegos descoñecido, que son as algas. Sí, entonces, como vou encher de changurro de boi, pues entonces... ¿De changurro? Changurro de boi, Moi ben, sí, pero en vez de centola, de boi, que parece máis interesante para meterlle tralla, co pemento, co coñá, con todo iso. Pemento co coñá? Claro, o changurro, claro. Isto é moi de festa, Sí, que estamos en festa, son 3 días. Non todo vai a ser chicha. É verdad, é verdad. No, entendo que el Estedo que fan moitas receitas con filloa, esta poden anotar. Penso que sí. Porque esta é unha receita moi chula para facer con filloa, Por aí vai a posta, sí. Moi ben, pois Xoanque Meixeiras vai facer unha filloa con changurro de boi. Coque Fariña, sustituta agora mesmo do ausente Xulio Mato. Mira, pois eu voulle dar unha volta ás filloas. Non vou facer a receta típica del Estedo, vou facer a receta da miña casa. Moi ben, genial. Veñen os del Estedo, sí, bueno, promocionar a pero... festa.
Bueno, en cada casa... A ver, en cada Sí, casa cada hai unha casa receta. teño a Que súa. hai, sí, Claro. é que en cada casa hai unha receta de Exacto, filloas. exacto, Eu exacto. trouxen a da miña casa. E vou na encher de Gambón. gambóns e verduriñas e vou facer unha veluté de marisco para acompañar. Pero por que vimos tan caro? Quero dicir, está ben, eu quero dicir ao xefe, a señora Televisión de Galicia, a xefa, que está ben que nos poñen este horario, estamos encantados, pero, ostras, gastar todo o carto no primeiro programa... Tampouco é Chanburro, gambón, bueno, No, perdóname. A ver, estamos falando de boi de mar, que Vale, ainda podemos que está mercalo. baratísimo, sí. Está Sí, moi sí, ben de sí. precio. E o gambóns que todo o mundo ten na nevera, no congelador. Efectivamente, que non guardados ten sempre oito aí, lagostinos aí que vanse pasar, que se está sobrando Claro. Nadal. Sí, sí, sí. Hai que consumilos. Quen quere comezar comigo? Eu mismo. Coque Fariña, pois, Veña. señoras, señores, cociñamos filloas del Estedo na volta escoprato, marchamos con Coque Fariña, veña, vamos alá. Mira, Bueno, Coque non fai a receita de Lestedo, pero vannos perdonar en Lestedo, entendo, non? Penso que sí, Ao final penso estamos que facendo sí, porque- filloas que é o que queren vender eles, ali. nos facemos un guiño Claro, del Estedo. un aire, guiño. unha cousa. Un chisca e o ollo del Estedo, aí. Ai, Un guiño, facemos un guiño. Vale, mira, conto Como vai? Como vai o teu amoado, claro? É sinxelísimo, leva 3 ovos. Vale, botamos todo aquí. 3 ovos. Leva 400 de leite. Claro, o teu é con leite, porque hai É con leite. auga, con caldo, Sí. con leite, con sangue tamén. Este leva leite e auga o caldo. Neste caso voulle botar auga. Vale. 400 e 100, en total 500. A mí me vale? encantan máis do cocido, porque Ah, me encanta sí. comer o cocido, as salgadas do cocido, porque me encanta comer o cocido con filloa, sabes? Coller un pouco de lacón, do que sexa, dar chourizo, tal, Co todo para dentro. chourizo maravilloso. Eso é increíble. 200 de fariña Vale. e un chisco de sal, e nada. Simplemente teño aquí un batedor. Pois vai dando. A xente da casa que nos chame é o 664-4834-196, o teléfono da Voltas co Prato, que nos podedes chamar como sempre. Xa sabedes que estamos disponibles nese teléfono. Tamén vos teño que recordar que despois están aquí os compañeros do que anda aí, que non pensedes que estes marchando de vacación, non. Van estar aquí cando remate o a Voltas co Prato, así que sempre dicimos que tedes que quedar na galega e máis, se repartimos cartiños, como hoxe que hai 50 euros primeiro e 50 despois, onde ides estar mellor que na Televisión de Galicia? A ver, ningún lado. Mira. Ostras, para, que temos acuses de recibo. Ai, bueno, Temos que dalle. saudar a Elena de Rábade e a Fernando de Huelva, que nos ve desde Huelva, e o Benris estivo de aniversario e mandarnos unha mensaxe para que o felicitáramos, pero xa estaba o programa casi rematado e non nos deu tempo. Así que, Elena de Rábade, Fernando de Huelva, grazas por seguirnos. Voulle pedir á xente de Camariñas e da Coruña que vos dea un aplauso. Veña, vamos alá. A esta xente maravillosa. Moi ben. Moi ben. Mira, Coque Fariña e o seu amoado. listo, o almohado xa Vale. estaría. Ahora ten que repousar mínimo unha hora, por eso trouxen este. Mira como queda. A diferenza, claro. Mira, queda como máis gordiño. Aí está. Máis gordiño, máis asentado. E ahora simplemente prendelo Que hai de lume. certo en que primeiro fillo sempre sai mal. Pois soe pasar, pero depende da filloeira, da sarté, Home, depende... que facer, eu tamén digo unha cousa. Eu quero vos moito aos dous, pero facer filloas en tixolas Bueno, hai que e sin facer... touciño, Sí, eu quería tamén facelas Xa. un pouquiño máis naturales, máis sanas, entón Ah. con aceite. máis Que? naturales, máis sanas. Por favor, deixar a Coque A ver, non todo o mundo ten touciño na casa, entón utiliza aceite que e non ten un listo. touciño na casa, por favor, Bueno, hai xente que non ten touciño Hai que ter un na casa. touciño, hai que ter un touciño sempre jalado na pues, casa. debería velo, pero non sempre hai. Vale, non pues. sempre hai touciño. Entón, Por favor, se a Coque lle sae mal a primeira filloa, avisádeme. Vamos con Joan que Meixeres. Opa! Aquí o tedes, Bois. Isto pica... Ostras, temazo, Eu creo que é polo boi, Ah, va, por favor. Dame a min a idea. Coñecendo a quen escolla as cancións, creo que é... Polo boi de mar, Que é polo non? boi de mar, si, non polos Efectivamente. bois que somos nós, non? Non Pois, podes. no, e ademais a época, cuidado, Tamén. porque ti eres bastante máis xove que eu, teño 54, lembro perfectamente. Por bastante máis, sí. Sí, bastante máis, tampouco te pase. Bueno. Vale. Bueno, mira. A ver, contanos como é o teu amoado, porque este é como as receitas do bacallao en Portugal, non? Vale. Que hai... O amodo 7 millóns. teño aquí. O amodo leva. Eu, despois proporcionalmente, podemos Sí. facer, non? Pero en principio, 1 litro de auga, porque é a mesma receita. 1 Del litro Estedo. de auga, efectivamente. Estás facendo a receita del Estedo. Sí. Medio
kilo de fariña, de trigo. É que sabes que pasa? Ti chivaches para 2 litros de auga, entón estás dando... Os de un. Claro. Sí, para facer aquí, pero, bueno, sí, efectivamente. É que entón a xente... Na receita teño escrita 2 litros de auga... O dobre de cantidade. O dobre de cantidade. Aquí estou facendo a metade, ademais é todo proporción. Pero nós queremos igual, 10 gramos de sal, é que senón non vou facer aquí 2 litros porque é moito. Que fago, entendes, con 2 litros de... Claro, entón, se empregas 2 litros de auga serían 500 de fariña, en vez de 50, efectivamente, o que acabo de dicir, claro. Vale. E o único que lle fago, é alga en pó, que ahora mesmo a podemos atopar en calqueira supermercado. Espera. Alga seca, en calqueira. Como se convirte en pó? Bumba con unha trituradora. Temos que consumir algas. Pero é que sabes que agora mesmo están... Mira, é que o peor de todo sabes que é? Como coñezo ali xente, seguro que non están vendo. No, é que o peor é que coñezo moita xente en Lestedo, en Boqueixón, e agora van estar vendo e van dicir que pa... Ti despois o probas. No, espera, no. E dis no que hai. Espera, non lle des voltas. Como que non? Vamos recibir a alguén del Estedo. Vamos a dar un aplauso a Isabel del Estedo. Veña. ¡Ostras! ¡Qué ben! Madre mía, Fillos del a Estedo. Copa de Europa, Cantas fillos hai aquí? 100. 100 fillos? Menos de eso nunca traballamos. Vales ao grande, logo. Claro. A ver, É que esperamos moita isto é como ter un xente. fillo, Esperamos moita xente. Hai moita xente sempre nesa festa, Claro, a ver, a festa é o 22 de febreiro, Pero xa este estades hoxe. domingo. Pero xa estades hoxe Xa facendo estamos cousas. hoxe Claro. preparando, porque No, xa é somos xa é actividades, non? Qué guai. Somos... Festa de interés turístico nacional, Cuidado. Entonces temos que facer todo así. Bueno, pois mira o que fai Xoan que ca vosa filloa. Bueno, a ver, é exactamente a mesma receta. Ademais, gustame poner, porque eu tamén teño a miña, sí. O único que lle incorporo para que colle un pouquiño de sabor a mar, podemos facer un caldo de peixe, pero non. Collín, a min gústame que o alga empeza a entrar na miña cociña. Na nota, cociña de calquera. Acabas de escoitar? Que lle botou un pouquinho de alga en pó, simplemente, despois a proba, se me dis. E vas a ver se está ben casado ou está mal. A proporciones son as mesmas, Isabel, espera un segundo. Isabel, non fai falta que sexas políticamente correcta, vale? Pero é que... É lógica. É que Si che parece unha... moi ben. Si che parece unha animalada... Te vou contar, Uribe, esto. Nada. Mira, ven aquí. Venga, que vou explicar isto. Bueno, isto... Fago durante 7 horas. O que estás escoitando é un 50% de pemento vermello e un 50% de cebola. O poño 7 horas a moi baixo, e por eso temos isto. 7 horas? 7 horas, claro. O que non podemos facer é coller 7 horas para isto. Entón, o que fago é 2,5 kg de cebola moi picada, 2,5 kg de pemento vermello moi picado, un día destos de chouba me poño ás 12 da mañán, ás 7 da tarde retiro, e embolso en 200 gramos e nos queda isto que é unha auténtica maravilla. Pero non chove, aquí non chove. No, aquí non chove. Aquí non chove, claro. Aquí non chove. Vas ter poucas tardes Escoita para unha ir. cousa. Pero escoita unha cousa. Entón, espera, ti colles e metes no congelador... No congelador en bolsas, claro, de 250 gramos. Isto é un superconsello, É un superconsello, porque eso válete para todo, para facer un arroz, para facer esto que estamos facendo agora, para facer un guiso, para facer unhas lentellas. Chanqui, estás destripando o superconsello. Atención, Galicia, porque Xoan que Meixeiras bota 7 horas para darvos un superconsello. Ahora, Xoanqui. Collemos 2,5 kg de cebola, 2,5 kg, sí, de pemento vermello e troceámolo ben nunha tarteira grande, porque nos vai encher toda a tarteira, non vos preocupedes que eso merma e merma ben. Botamos un poquinho de sal e deixamos aí durante 7, 8 horas, 9 horas sin ningún problema. Vamos baixando pouco a pouco e que si, o último momento temos que ir rascando un poquinho a tixola. E conseguimos un concentrado neutro, cebola e pemento, nada máis, para facer o que nos dé a gana. Collemos as bolsas CID, as conxelamos en 250 gramos aí no fondo do congelador. Ideal, temos o 50% do chollo de calquera receita galega feito. Un aplauso para Xoan que Meixeira. E imos marchar con Coque Fariña. ¡Ah, chueña! Bota para aí, bota para con Coque, arrímate aí. Mira pa aquí. Mira, a primeira saleu perfecta. Eu vou facer
unha receta de filloas, pero non é a vosa Outra receta. máis. É a da miña casa. É a receta Seguro de que miña tamén nai, moi de miña boa. abuela. Seguro que tamén, porque en Galicia fanse de tantas maneiras. Leva leite e auga. Despois, bueno, o mismo, fariña, sal e ovos, o que levan todas. Ten boa pinta. No, pero tamén. gústame a actitud que ten Isabel, porque normalmente cas festas gastronómicas somos como somos. Ti vas a, eu que sei, por decir un exemplo, a Lalín. Por exemplo. E o cocido de Lalín solo é como se fai en Lalín. Ti vas a outro lado, solo é a tortilla como se fai en Betades. Pero en Lesteo damos igual, fillos son todas. A nos danos Vale, igual, vale. porque nos valoramos outras fórmulas. Exactamente. Moi ben, moi ben. Encántame como pensan en Lesteo. Moi ben. Maravilloso. Escoita unha cousa, a ver, quero lir isto. Vale, mira. Pulei. Aquí estou pochando cebola, allo porro, pemento e tomate. Vale, voulle botar un chisco de viño branco, Que un rico. pouquiño, e despois uns gambóns. Este vai a ser o recheo das filloas. E aquí estou facendo unha salsita e unha veluté, que é como unha bechamel, pero cambiando a leite Por auga, non? por caldo. Por caldo, perdón. Neste caso, caldo de marisco. Non? Cas cabezas dos gambóns. Que non? rico. Que Sería rico. eso, a filloa rechea de gambóns ca verduriña e acompañada da salsiña. Entón, eu penso que en Lesteo pode gustar moito isto. Tamén está ben para probar nos talleres, nos show cookings, non? Que seguro que se fan tamén, ves? Exactamente. Sí. Pero E- bueno, esta idea con estas dúas fórmulas... Nunca se fixeron. No. Ves? No. Pois E mira que se fan, Xa tedes dúas persoas para levar aos show cookings. Sí. Ai, Sí. encantadísimas, Pois vos encantaríanos. encantados, verdad, Xuanqui? Imos ali. Bueno, Imos ali, de verdad. Xa Sí, fixemos sí. máis dun, verdad? Sí, xuntos fixemos algo. Isabel, Sí, entendo- o pasamos Eu tremendo. invito. Sí, eles vanche. Entendo que tes dúbidas sobre cal che vai gustar máis. Vou ter dúbidas. Pois entonces vai Eu pensar estou ali... botando xamón. Tira para lá. Vai me que sentar ali na corneta. zona de sufridores, deixes ali as filloas, despois repartímolas, queres? Moi ben. Porque as filloas, a ver que lle parece ao público, as filloas van ser po público. Bueno, señoras, señores, hoxe é luz de Antroide. Para celebrar o que vamos facer? Filloas, e sempre é bom momento para aprender unha nova receita, que sabedes que hai moitísimas. E como son as vosas? Como as del Lesteo? Ou facedes o amoado con leite, caldo ou sangue? Aquí todo nos presta, Xa despois hai que ter algo de xeito para que sexan da pedra, tixola ou filloeiro e vayan sendo finiñas, cos bordes torradiños, case como se foran puntillas, xa sabedes. E se ademais tedes ganas de troula e de por Lesteo nestes días, hoxe mesmo teñen o Filloa Cooking ás 7, quedan 2 horas, así que vedes ao voltas co prato, que andai e despois arrancades. Non estades moi lonxe, aínda chegades, preparádevos. E xa despois, este sábado, o Filloa Folk e o domingo, o día grande, estarán as máquinas a pleno rendemento. Mirade eses trebellos que teñen, non son cousa do demo, é de verdad que fan moitas filloas e isto inventou nun galego que seguramente tiña fame. Cantas filloas poderán facer agora? Pois abondo para que vos cheguen a todos e a todas. E pola noite, ou despois da comida, máis ben, a París de Noia. Son así. Para abrir boca, ide probando as nosas propostas que estarán, como sempre, en @voltascoprato. Imos con Coque Farín. Carnaval Lesteo, di. Carnaval te quiero. Sí que diría Carnaval Lesteo. Mira o recheo, que boa pinta ten. Vale. Como fai Coque Fariña as filloas? Porque vexo que son como un pouco gordiñas. Porque para encher, para Vale, para que rechelas, aguanten para que ben. aguanten. Vale. Sí. A ti sola estaba aí aguantando, non fai falta filloeiro, que mira, van Xa, pero... Que lle untas? Aceite? aceite. Este aceite de xirasol, aceite suave para que non lle poña sabor. Vale? Tanse persinando todas as sabores de Galicia, agora mesmo. Bueno, que va, as aboas No. de Galicia son moi boas, Por eso- quérennos moito, Sí, sí. entón aceptan todas as nosas ideas, están encantadísimas. Bueno. Digo cho eu que están encantadísimas. Bueno. A meu avó non lle gustaba nada cando comía queixo e marmelos en pan. Non lle gustaba nada, enfadábase, Enfadábase. Bueno, porque... mira o teu estilo, ti faz xa, tes o toque no pulso, non? Claro, para ir... Ai. Non sei como as fas ti. Non sei, danos aquí unha masterclass. Queres A que ver. che diga como as fago eu? Sí. Así. Así, moi ben. Bueno, tamén funciona, vas comendo. Boa, Bueno, salenme maravillosas, Pois xa está. Curiosamente, nunca se me queima ninguna.
E tes o gambón e todo o picadiño, non? Picadiños e verduriñas, empachadiñas, que isto xa Gusta está. moito a receita, E a salsa, mira. A pastiña. A veluteo moi ben, Sí, esta é maravillosa. Unha salsa que queda moi ben para facer unha pasta con gambóns, con calquer cousa, queda ideal. Pregunta de concurso para a xente que está na casa vendo a voltas co prato a esta hora da tarde. Con que enche Coque Fariña as súas filloas? Con gambóns. Non é tan difícil, Podedes levar os gambóns a destedo a que vos enchen as filloas con gambón. Gambón é a resposta que buscamos para os 50 euriños de que están rechas as túas filloas. De gambóns. 664-483419, chamade a voltas co prato, 50 euriños en xogo. Filloas con gambón, é o que fai Coque Fariña. Unha veluté, tal, todo o que leva a maiores. Moi ben, pois creo que vou marchar con Xoán. Amén. Poñen así. Vimos cargados de enerxía. E de marisco. Mañán é festivo en todo Galicia ou non? Non, verdad, pero en moitos concellos sí. E no espírito de moitos galegos tamén é festivo. Claro. Mañán vai haber un pouco de absentismo laboral. É moi probable. É probable. Sí. Asuntos propios. Asuntos propios. Quero que me contes un pouco como é o teu recheo, porque a verdade é que desprende un olor moi rico, Moi rico, claro que sí. Además, ti tas touciño. Ese touciño non xamón. No, eso non é touciño. Este touciño para facer a filloa, non, pero aquí lle leva xamón. Aquí sí. van 200 gramos de xamón por 250 gramos de carne de boi. Mais o sofrito que lle metimos, un chisquiño de tomate para isto de ligar, sabes? E no último momento, mira, boteille un ovo. Sabes por qué? É que vin que estabas picando Sí, algo branco estaba aí. picando un ovo. Isto é opcional, porque o ovo non vai aportar ningún sabor. O que sí, a xema do ovo, se ao final nos queda moi acuoso, collemos a xema, desfacemos por ar, é un espesante natural e riquísimo. Isto é un superconsello, non? Tamén, é pois, que che diga outro. señoras, señores, Xoán Quemeixeira está en outro superconsello. Para espesar. Para. Ahora. Para espesar, olvidaros de ir collemos un ovo, o cocemos os 10 minutos reglamentarios para que este ben cocidiño, e cando teñamos a xema así, arrelamos. É un espesante natural. Sin máis, non vai alterar prácticamente o sabor e vai nos quedar pois co espesor que desexamos. Que ben se explica, Xoán Quemeixeiras. Que ben se explica, Que gusto dá. Aí está. Bueno, este o que eu vou botar agora é un pouquiño de coñac. Pero xa lle botáchelo o abo todo, sí, ademais. Vale, Sí, botei, é que teño, é que os minutos pasan. Eso ten que levar cocción, un pouquiño, sabes? Vale, entón que? O último, botei un pouquiño de viño branco, e sin máis, é que non leva nada máis. E agora Coñá. vai un pouquiño de coñá, a ver se nos prende. Vas de prender lume? Vale. Sí, para entonces, que queime un pouquiño. Vamos baixar as luces, compañeiros, por favor. Bueno, a ver, Vamos de porque prender lume, a ver. Aí está, ves? Sí. Aí está. Xoán Quemeixeiras prendendo lume no primeiro aguantes co prato das 4:30 da tarde. Estará Begoña orgullosa, Deixamos aí queimar un pouquiño, vale? Que se vai ao alcohol, pero vai a subir aí. Vai subir moito sabor. Estará Bego moi orgullosa de ti, Por qué? Porque a Begoña, o prazer de Begoña é prender lume no plató. Sí. Nunca lle arde, pero sempre o intenta. Bueno, o rollo é intentalo. Hai un truquiño tamén, para prender lume. Quentalo previamente o alcohol. Subimos as luces? Sí, podemos subir as luces. Entón, o único que temos que facer é que manteñan en contacto co fondo, non ves que lle fixe un furao. En vez de botalo encima, o que fixen, poñer o coñá en contacto directamente. Polo calor. Co calor xa incide mogollón e invítalo que prenda. Vale, poderíamos pedir outro superconsello, pero xa pedimos dous. Xa son demasiados. Só de facer un burato. Pero esto fajo outro día, non hai fallo. Pô, que ben bulle, A que sí? Bueno, pois ahora, imagínate o recheo desa pedazo de receita histórica del Estevo con un chisquiño de algas. Con algas. Vas a flipar. Vale, ponte a facer filloas, veña, que eu vou repartir cartos con Coque Aquí xa o Fariña. teño. Touciño. A ver, vamos repartir os primeiros 50 euros do novo horario do Voltas co Prato. Que ben, que Vamos ben. alá. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Con quen falamos e de onde? con Hugo de Sada. Perdón, Hugo de Sada, entendinlle, Lugo de Sada, eu, como? No, Hugo de Sada. Que tal, como estás, Hugo? Muy bien. Sí, chove por Sada ou deu vos tregua ou non?
No, llueve mucho. Como en todas partes, esto é un Bueno, sinvivir. tuvemos un pouco de tregua no fin de semana, Ai, que escoitei hoxe que xa se acaba o tren este de borrasca, Sí. se ven un fin de semana moi bo. Que maravilla. Que che parecen as receitas? Eres home de fillos ou non? Me gustan mucho. Pero que? Salgadas, doces, recheas, cales? Sobre todo doces. Ves? É que as doces están moi ricas. Están moi ricas, están. As doces están moi ricas. Botarlle só un pouco de azúcar así, sabes? Eso xa é unha maravilla. Pois veña, por 50 euriños quero que me digas de que enche coque fariña as súas filloas. De gambóns. Moi ben, un aplauso para o que leva os 50 euros da Voltas co Prato. Os primeiros 50 euros do novo Que horario. ben, como me alegro. Quen pensas que vai gañar? Ora dixo Anki. Quen crees que vai gañar? Os gambóns, o boi? Os gambóns. Bueno. Bueno, mira. Moi ben. Mini punto, non era un mini punto eso. Mini punto. Mini punto. Pois Hugo, mandamosche unha aperta enorme, gracias por chamar un bico grande, vale? Muchas gracias. Caraguiño, chao, chao. Veña. Vamos con Xoan Camixeles, que está facendo filloas con algas. Con alguiñas. Neste caso, codium, que chamase... Ostras, claro. Alga percebe. Claro. Claro que é. Non coñecho unha alga cativa tampouco. É das máis comuns que hai. Xa. Ode, de verdad, que non é máis cara porque chámese alga percebe, non é do precio do Pero percebe. chámase ya alga percebe porque sabe a percebe. Home, sí, lógico, sí. Claro, sí. non podía escoller algo que soubera, eu que sei. A que? A galo de currar? A que vai salir? Non, home, pero é un marisco máis cutre. Colleche un marisco bo. Pero que as algas saben ricas todas en xeral. Ti incluso podes mesturar. Vale. A kombu é ideal. A alga kombu, por exemplo, para meter un arroz en Cal é branco, a kombu é destas que son largas así. E de feito está feito... Escoita, isto non é broma, Que? Están chamando por teléfono, acaba de decir a directora, chaman por teléfono para queixarse de que lle botes algas ás. Sí. Que Non é broma. non creo nada. Non é broma, Non, home, que eso non pode ser certo. Está Que a pasando. xente de aquí é moi culta. Díxete, eres tío que non comprende as Veña, va, cousas. trucos de Xoan Camixeres. Como se Bueno, bota es- unha filloa, como se saca unha filloa, como queda perfecta unha filloa. Queda perfecta, hai que ter paciencia. Cando desprendan non vayamos a meterle os dedos agora. Esta é a primeira, normalmente a primeira vai para o lixo. Claro. Bueno, para o lixo é a de probar o sal. A primeira, a papa o cociñeiro, pero normalmente non sole sair. Non sae nunca. No. Pero para que saia, temos que ter moita paciencia. De feito, 3 minutos non é que os quita aquí. A lume medio un pouquiño máis. Vale, se non queimala. Se non queimala, e non dá tempo a callar. E se non se fai. E se non se fai. E cando vexamos que está todo desprendido, que dice, bueno, isto xa abanea aí, no, Sí. pois entonces é cando lle damos a volta. Non, pero ti non fas como Xulio, non? Pois Xulio mete llamado. No, pero sí, meto a man, pero cando se lle poda meter a man. Agora non, porque que- esto non ves como está isto, ainda non está. Está rarísima esa filloa. Esta rara ten unha pintaza, así. Parece que llevo tu perixel, verdad? Unha rara. Modo de sabor. Sí, a ver, eso veremoslo ver despois. Vale, pois xa está. A ver, Mira pa aí, xa verás. Ostras, mira, miña Ainda non está, non? Miña tía, miña Hai que nai. deixar, hai que ter paciencia. Mira, miña tía e miña nai sempre tiveron moito xeito para facer as filloas. Nós temos un filloeiro de 3. Sí. Entón sempre tiña moito xeito. E hai un coitelo en específico Sí. na miña casa que é para Sí, coller a para filloa así despe- e darlle a volta. Sí. E Guau, darlle a pero volta. que flipo. Pero ese é moito estilo, A miña sogra igual, tamén o ten de 4 e o do centro, non sabes? Sí, o sea, Pero de ben, 5, non? Cando fai unha torre, outro ainda mandou paus netos, que se quedaban e tal. Que bonito, Pois que meu bonito. sogro e máis a abuela, que vai cumplir 104 anos, nada? Teñen as filloas de pedra e verlle dar a volta, eso é un as grandes. espectáculo. Home, Eso é un A espectáculo. pedra mola un montón. Vamos con público de Voltas co Prato porque temos que anunciar un sorteo. Vamos para lá. Veña, venga. Antes de nada, quero darlle un saludo a Breogán, que é super fan do programa e veunos ver, así que Breogán, gracias por vir, por estar con nós, vamos a dar un aplausiño. Gracias por estar aquí, Gracias. E dicía eu que temos un novo concurso fotográfico gastronómico da Voltas co Prato. Xa sabedes que nos gusta agasallar o libro do programa, así que enviade as fotos de todas as receitas que fixestes agora no entroido, de calquera cousa. Primeiro prato, un segundo prato, unha sobremesa, o que sexa. Mandade as fotos ao @Voltas co Prato, despois o comité de expertos e expertas
comandado polos cociñeros do Voltas co Prato, escollerá cal é a foto máis chula, da receita máis chula, e levará este libro do Voltas co Prato, así que, por favor, enviade aí todas as fotografías. Isabel, eu creo que podemos lle dar á xente, non? Para convencele de que vai al Estedo unhas filloas, non? Vou pasar a... Vale. Vos ide collendo, e ide pasando. Pero vai pasando, ti, non vou fazer o traballo todo. Dillo que pesa, dillo que pesa. Pesa, que eu teño o pulso un pouco fastidiado, pesa. Vos ide pasando para todo o público, vale? Pero non manchedes o traxe. De verdade. Isabel, vaiche tocar probar, Calche ten así mellor aspecto? As dúas, a verdad, ahora mismo, co olor que está desprendendo estes dous cociñeiros na sartén vaime ser moi difícil. Claro, é que disto pouco falamos, pero sempre dicimos que hai que inventar a televisión polo nariz. Sí. Porque a xente na casa debería poder ulir o que ule aquí. Fixadevos que dúas receitas tan maravillosas. Xoan, que xa rematou a súa, anda a Coque Fariña traballando, así que ímolo ver de preto. Moi ben. Vamos con Coque Fariña. Un aplauso por Isabel, que ven del Estedo. Pasado as filloas, Pasado as filloas. Ide pasando as filloas, por aí, por favor. Mira o que vai facer Coque Fariña, Mira, estou renchendo, vale? Así. Que chulo, que rico, que... Sí, que isto... Mira, é unha receta rápida de facer, moi rica e para unha festa viste moitísimo. Voulle meter un pouquiño de Para unha veluté. festa como, por exemplo, a do próximo domingo en Estedo? Pois, por exemplo, mira, ideal. É que eu vexo esta receta na festa da filloa del Estedo, pero vamos, Ou xa. para unha festa como, por exemplo, Entroido, luns de Tamén. Entroido, martes de Entroido, mércores de Cinza. Mira. Aquí estamos. Mira como as dobro. Fase como as bolsas. Como cas. Como cando guardas as bolsas, é certo, E sí. despois, así, Que vamos chulo. poñerlle outra. A ver. Vale, entón, Coco, que fai coa filloa é como cando garda as bolsas do supermercado, facela en trianguliños, non? Como En trianguliños. as famosas samosas, as Exactamente. empanadillas indias, pois, igualiño. Entón, mira, un Que pouquiño. dobras bonitas, Isabel, verdad? Sí. Sí que está La verdad bonito. é que sí, Pois vamos dar un aplauso a Coque Fariña, crack, artista do programa, cociñeira e amiga. Vamos con Xoan, vente por aquí. Espérate, Xoan, por favor. Hola. A ver, Bueno, estamos esa coas xa de está Xoan máis que que Ameixeiras feita, que esta xa levan, deixo aquí. recordemos, alga codium, que é alga Fixen feitente. os paquetiños, que pase, se está quente, o recheo empeza a olvidar en que este morno. Sí. Pero un xeito de presentar, vale? sí, parreche. Quedan así, e se non, pois, como sempre, podemos facelo en abanico, ou... Que o que pita aí? Isto de Coque. Ai, pensei que era eu. Ya está. Ou se non, do mesmo xeito que se fixo toda a vida, vale? Así. Pois mira, mentras Xoan Venga, que emprata, vamos coa pregunta de concurso. Aí. Con que enche Xoan que Ameixeiras, perdón, Aí. as súas filloas? Xoan que Desfase. Con changurro de boi, changurro de boi. efectivamente. Sábelo, non, Isabel? Que é? Changurro de boi. Changurro de boi. 664-483419, chamade a Voltas co Prato, son 50 euriños máis que podedes levar. E agora, si vende esta preciosa imaxe das filloas de Xoan que Ameixeiras, un aplauso para o grandísimo Xoan. Moitas gracias. Vamos probar o que? Apetece? Sí. Pois veña, vamos para ali, aí no cabeceiro de mesa. Aí, xu. Chegou o momento da verdade para Isabel del Estedo. Que crees que estará pensando a xente del Estedo que te está vendo agora na casa? Que estará pensando? Que crees Pois, que dirán? Dirán, ostras, estas filloas pintan ben, ou dirán, mellor as nosas? No, estas filloas pintan ben. Sí? Sí. Nos abrímonos... Sodes inclusivos coa filloa, non? Abrímonos Por aí. a moitas ideas porque, a ver, a filloa en sí é como o pan. Exactamente. Entonces, acompáñalo como acompañes. A ver, unhas vanche gustar máis e outras menos, pero... Pois, cando queiras, tes un minutiño para probar, así que vai probando as dúas receitas e nós repartimos cartos. Imos ir a redondela, atención, María e a súa neta, Daniela. Que tal, como estades? Hola. Como estades? Ben, Ben, estades vendo o programa, entendo, non? sí, Vale. Entón, supoño que saberedes a resposta do concurso. pois sí. A ver, vamos alá. Con que rechea Xoan que as súas filloas?
con changurro de boi. Moi ben, un aplauso, 50 euriños. Que van para elas. Moi ben, moi ben. A ver que tal es. Pois un bico enorme para a xente de Redondela. Non sei se sabedes ou intuídes quen pode gañar. Nos creemos que está moi igualado. Bueno, Que gano mellor. Sí. que gano millón. Bueno, pois un bico grande, gracias por chamar. Moitas gracias. Hasta loguiño. Chao, chao. Felicidades polo programa. Moitas gracias, de verdad. Chao, chao, hasta loguiño. Aí está a xente de Redondela e agora chegou o momento da xente del Esteo de Isabel. Isabel, despois de probar Dios, quen gaña. Qué difícil. Qué Qué difícil. gaña o De voltas co verdad. prato o día de hoxe. Genial, riquísimas. O aspecto, o sabor, todo, de verdad. Pero quédome co de gambón. Co de porque me Coque gusta. Farillo. Aí está. Moi ben. Señoras e señores, non marchamos. Queden coa actualidade co quen anda aí que empeza agora mesmo na televisión de Galicia e ás 10 da noite a penaltis na Radio Galega. Chao, chao. ¡Mua!